Se de min algún día, despois de morto, se quixera facer un eloxio e eu estuvera dando erva na terra nosa, podería decir a miña lápida: aquí jaz alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis. Yo me muevo con más libertad en el gallego, es decir, una lengua, el gallego, que ha sido hablada durante siglos y no escrita. Primero tuvo una gran tradición literaria, la de los cancioneros medievales, de la Vaticana, Colochi Brancuti, etc. Pero luego ha habido un gran periodo de silencio. El gallego no se ha escrito, salvo que en muy contadas ocasiones. Luego vino en el siglo pasado, vinieron los poetas de lo que nosotros llamamos el Risorgimento, el Resurgimiento a la manera de los italianos, y volvió a escribirse el gallego. Entonces hay una, no sé, nos encontramos más libres, es decir, una lengua es buena cuando sabe a pan. En el gallego anda uno como un vagabundo cantando por... Eu entendo, e eu creo que isto xa está tamén analizado polos historiadores da literatura, que a poesía de Cunqueiro se podería considerar distribuída en tres grandes etapas, ¿no? Unha primeira que poderíamos caracterizar de maneira global como vanguardista, unha segunda onde Cunqueiro equilibra as liñas neotrovadorescas coas liñas neopopulares ou neopopularistas, e a terceira ocupada absolutamente polo libro Herba aquí e acolá, que foi un libro de longa xestación e que se publica no ano 80 no tomo da poesía da obra poética completa como novedade, pero que realmente é un libro, como digo, en crecemento posiblemente xa desde os anos 50. Rondó da dona enterrada en San Xoán de Badón con 2 anxos aos pés. Levarse. Alou niño a tua fronte e abriga a almofada dos teus cabelos. As pontas dos meus dedos ao pousarse nos teus ollos recoñecen na pedra un celeste azul pantero e amoroso. Quen amores ha, como dormirá. Se puidera arredar no peito as finas mans, os teus brancos flores voarían como pombas no serán, fuxindo a chuvia que mansamente cae. Quen amores ha, como dormirá. Eses teus pés que somellan as mans dunha nena, que vieiros soñaron e que danzas. Ese regolfo de chamas e sombras remexidas onde van e retornan e se derraman os pés da loira danzarina. Quen amores ha, como dormirá. Esa banda sedal que o teu van cingue, que amante de quentes bicos atrouxo de retomador, o que fais é un anaco da brisa que abaneaba as abeláns de antano. Quen amores ha, como dormirá. Ven fora. As letras do teu nome xa non se poden ler, e pois non te poido chamar quen que quixer, deixame nos teus beizos, teus soñares a ver. Quizais soñas amor coa branca balaneira, ou co cervo que baixa a beber á ribeira, ou co melro que canta seu vagar na roseira. Ou por soñar ti soñas, amante, pedra fría, aquel teu corazón que era carne algún día, amor, ese enemigo en chamas encendía. Quen amores ha, como dormirá. Eu diría que Álvaro Cunqueiro, desde a miña perspectiva, é un milagre
que aconteceu na literatura galega. É un milagre dentro dun milagre. A literatura galega, desde que naceu, ou máis ben desde que renaceu no século XIX, é un milagre, que é un país pois tan pequeno, xeográficamente falando, e tan pequeno demográficamente falando, e máis aínda no século XIX, onde o drama da emigración pois baleirou o país de mentes e da propia xuventude, que xurdise pois un movimento literario como foi precisamente o Rexurdimento. Eso foi un milagre, un noso renacemento. E dentro dese milagre que iniciou Rosalía con Dale Curros, no século XX, despois da Xeración Nós, que foi outro grande milagre que tivemos, temos a figura de Cunqueiro, que para min supón só ela, só a propia figura de Cunqueiro, toda unha literatura. Los primeros versos, los primeros poemas, ¿cómo eran? Que es un lujo que solo se puede permitir la juventud. Pero luego mi primer libro ya no, ya fue un libro que podemos llamar en el borde del surrealismo, pero yo no me atrevía. La coacción de toda la poesía gallega del mismo tiempo era muy importante y claro, uno parece que no se atrevía a disparar sus escopetas. Ben, volvendo a Mar ao Norte, como dicía, aí ese eu está oculto. O que domina é o mundo obxectual, que é o propio, ademais, por outra parte, de certas liñas das vanguardas, non? O obxecto nun primeiro plano. É un libro escrito desde a tensión do estilo nominal, por tanto, que procura e obtén ese efecto de estatismo, de quietude, que perseguían os cultivadores da poesía pura. E neste libro se configura xa o que eu nun traballo sobre a poesía de Cunqueiro chamei o estado de transparencia. Ese estado de transparencia que nos transmiten símbolos como o cristal, a auga, o mar, a luz, por tanto símbolos positivos, símbolos luminosos, que representan a quietude fronte á sombra, a noite, a escuridade que representan o movimento. Tamén se pode entender por surrealismo a presencia do subconsciente e das doutrinas, a repercusión literaria e artística das doutrinas sobre o subconsciente de Freud. Entón, claro, iso sería un surrealismo ampliado. Ali aparecería, pois, un monólogo interior de Joyce, ou aparecería, pois, o onirismo dos relatos de Kafka, que son autores que non se consideran habitualmente como surrealistas. Tampouco hai nada disso en Álvaro Cunqueiro. Que fue en Mar ao Norte, un libro pequeñito, pero con poemas, algunos de los cuales hoy yo recuerdo todavía. Y luego inmediatamente poemas do sí e non. Ese sí libro, si lo tenemos y lo vamos a mostrar, es de los primeros libros de Álvaro. Es del año 33. Está yo creo que 32, ¿eh? 33. Casi 33. Está con ilustraciones de Luis Seoane. Es una falsa historia de amor, primero él, luego ella, luego los dos, y al final muere ella. La gente se lo tomó en serio y creyó que efectivamente ella había existido y se me había muerto poco menos que acostada en mis versos y en mis palabras, claro. Eran versos surrealistas. Sí, claro, sí, y la influencia de Paul Viare, de todos outros, era moi grande. Eu penso que Cunqueiro fuxe da manifestación da dor, rexeita claramente, porque así o ten manifestado en ocasións, a expresión da dor existencial, igual que rexeitaba a expresión da denuncia política. Fuxe, digo, da conciencia da dor a través da sublimación da súa propia experiencia ou da súa propia memoria por estas vías, por esta vía da presentación do mundo sexual, dun mundo ben feito, etc., sen chegar, claro, á posición hímnica, non?, que caracteriza, por exemplo, a poesía de Jorge Guillén. A poesía vanguardista de Cunqueiro, do ano 1932 e 1933, poemas do sí e do non, en Mar ao Norte, é unha poesía que está moito máis relacionada pois co cubismo,
co cubismo plástico, incluso está relacionada co creacionismo e con outros movimentos poéticos da vanguarda, pero eu non o vexo relacionado co surrealismo, non? Eu vexo relacionado con surrealismo a poesía de Luis Pimentel, por caso. Agora hai opinións para todo. Poemas do Si e Non, en cambio, é un libro máis atrevido desde o punto de vista da imaxe, xa non predomina aí o estilo nominal, é un libro máis dinámico desde o punto de vista da expresión, incorpora aquí Cunqueiro xa elementos de cerna surrealista, por exemplo, a distorsión dos obxectos, a combinación de imaxes sorprendentes de obxectos de diversa procedencia, a noiva, por exemplo, que anda nua polos andamios das lámpadas, movimentos extraños, por tanto, de caste onírica, ruptura da imaxe, fragmentarismo, que, en fin, conecta moi ben co estilo que ven do surrealismo. Só que se trata, como acontece con frecuencia nos poetas do noso ámbito, dun surrealismo controlado, dun irracionalismo contido, non? Pasado pola peneira da reflexión e, por tanto, comunicable, non excesivamente hermético. Abundan en este libro as imaxes visionarias, sigue presente aquí esa procura do estado de transparencia a través dos símbolos de cristal, auga, etc. E chama a atención este libro o rigor da construción estrutural. Os personaxes que o habitan son o noivo e a noiva, el e ela, e há un poema dedicado a él, sucede un poema dedicado a ela de maneira regular, permanente. Hai unha segunda parte na que os poemas levan por título Noivado e por subtítulo El e ela. E aí tamén se van combinando un poema de El e ela con outro poema diferente. E en esa segunda parte fai presenza por primeira vez na poesía de Cunqueiro unha certa liña que poderíamos chamar neogongorista, non? É dicir, de barroquismo exacerbado, de complexidade expresiva que require unha vagarosa interpretación. Hay después otro libro de versos que se llama Cantiga Nova, que se llama Ribeira. Claro, eso fue un libro muy importante. Es curioso, pero la gran tradición literaria gallega de la Edad Media era ignorada por los poetas del Rexurdimento, como si no hubiera existido. Bueno, Lope llegó a decir Galicia nunca fértil en poetas, lo cual no era verdad, porque no solo los cancioneros están, pero muchos gallegos, sino que además una gran cantidad de poetas de Castilla, como Alfonso Álvarez de Villasandino, que era de Villasandino al lado de Burgos, escribió cientos de poemas en gallego, de modo que había una gran tradición literaria. Era ignorada, de modo que mi generación, y bueno, los mayores de ella, puedo llamarle de mi generación a Filgueira Valverde y a Buzabrey, que me llevan 10 años, por ejemplo, pero fuimos los primeros que la conocimos. A mí o ciclo da poesía neopopular, neotrovadoresca, que comeza co libro Cantiga Nova, que se chama Ribeira, do ano 33 tamén, que é coetáneo de poemas do Si e Non, e que ten unha reedición no ano 57 en edicións Castrelos. Unha longa distancia entre primeira e segunda edición que nos fai pensar que para Cunqueiro este libro é importante, non? Lle atraía, ainda que tamén cabe pensar que no ano 57 a poesía máis publicável era a poesía desta liña, non? Por efecto, coinciden moitos poetas do seu tempo con esta liña neo-trovadoresca ou neopopularista. Toneladas de talento e de ouro literario. Nese sentido, creo que equipararía a Cunqueiro con un Midas, que todo o que toca o transforma en ouro, porque lendo artigos xornalísticos de pluma efémera, lendo os poemas que comezou a escribir sendo novísimo, e lendo ensaios, e lendo novelas, e lendo as obras de teatro que escribiu, sinceramente, en todas e cada un destas facetas ou vertentes literarias, creo descubrir, eu e tamén máis lectores,
un caudal extraordinario de talento e de sensibilidade literarias. E aparte de todo isto, ele foi capaz de construir un mundo literario de seu, un mundo literario onde notamos, cando lemos xa poucas liñas, dicimos, isto é de Cunqueiro. É de Cunqueiro porque tiña unha habilidade especial para construir as frases, para depositar no medio de calquera oración eses gramos de poesía e de loucura que conforman toda o seu corpus literario, tanto a prosa como a poesía, repito, en calquera un dos seus aspectos. Retorno de Ulises. Penden que pende, Penélope pensativa, perdo no velo nove, novamente canto. Ese rosto que as augas envexando, como sorrí tecendo cando o vento, as augas como sorrí envexa que tecendo, ese rosto en que pende, que amañeza. Cando o vento no velo vento leva os longos dedos que naceron frautas na boca de Ulises, cando namorado. Digo que os longos dedos non resisten os pós do vento que nas oliveiras os longos dedos que sorprendidos dicen no velo vento, no velo nove pido o meu corazón tecendo mar e soño baixo esa ponte de ignorados ríos. Oh, Venus, onde camiña o fío reboando que as miñas brancas pernas amorosas, onde os muiños, onde o vento xira, canles por onde o vento pasa, pisa. Dígoche, Venus, por cómaros, valados, rocas, camiños, pontes, asubíos. Ese fío é un rostro que sorrí tecido, lembrándome agora estou que no novelo nove os beizos, cando se pregan falan. Soamente dicen que cando ven a sede polas celestes pontes desas illas. Louvados seña Deus, porque me permitiu nacer, medrar, facerme home e agora envellecer neste grande reino que chamamos Galicia, neste grande reino do Fisterre que vai desde os montes hasta o mar donde brillan os pés do vento, a este país dos 10.000 ríos, do vello camiño das peregrinacións, a este país dos 1000 vales, a este país fermoso, eternamente verde, patria querida, a terra no senso barresiano, a patria son a terra e os mortos. Gracias a Deus por este reino. Louvado seña Deus tamén por ter-mo dado o don da fala nosa, por haberme enseñado a decir rula e a bidueira, e dorna, e ponte, e fonte, e entón eu, sabendo estas palabras, era verdadeiramente dono da rula, e da bidueira, e da dorna, e da ponte, e da fonte. As miñas invencións e as miñas magias teñen embargantes un senso máis fondo, por riba e por baixo do que eu fago. Eu quixen e quero que a fala galega durase e continuase, porque a duración da fala é a única posibilidade de que nós duremos como povo. Eu quixen que Galicia continuase e ao lado da patria terrenal, da patria que son a terra e os mortos, hai esta outra patria que é a fala nosa,